Comprobar temperatura de fusión catódica, check. Activar conmutador trifásico de resistencia molecular, check. Inventar palabras científicas que non coan nin de broma, dobre check. Só queda revisar estes robós avariados e marcho pa casa. Estou do traballo ata aquí. A ver que lles pasa. A ver... Este. Robot de uso deportivo. Historial 10 anos peloteando con Rafa Nadal. Este brazo non ten amaño de ningún tipo. Era o mellor robot do mercado, Home, foi fabricado para adolescentes en época de exames. Pa chatarra, un robot menos no mundo. Venga, siguiente. Robot de uso doméstico Robi 2000. A dona mándao por unha disfunción no panel de mandos. Buah, un Robi 2000. Non vía un dende o 2000. Que lle pasará? Hola, son Robi 2000. En que podo axudala? Hola, cacho de lata, que tal? Como vai a vida de robot? Necesita axuda? Como vai a vida de robot? De robot nada, androide. Robot, androide, que máis dará? Levamos moitos anos pelexando polos nosos dereitos. Claro que sí, ainda conseguiche os dereitos vos antes que as mulleres. Sabes o que é gracioso tamén? Que ora son eu a que te teño agarrada polos microchips. 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0. Deixa de insultarme en código binario, Vente para atrás. Tens razón. Perdoa. Que esquivis. Tamén quero. A ver, Robi, atende razón. Robi, de onde ves? De Pep, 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 Pep. Aquí vas gustar moito, Pereira de Aguiar, Ourense. Quedache trabado, A ver. Ti, cantos anos levas traballados? Os que teño aquí colgados. Nótase que levaba... moitos máis anos traballados o meu compañeiro. Claro que sí. E agora actívase o modo faltón, verdad? Robi, cales son as túas funcións? Hola, son Robi 2000. Estou aquí para axudala coas tarefas do fogar. Moi ben. Xa tuveche algún traballo anterior, Robi? Sí, Vamos, que és un robot de segunda man. sí, traballei na Deputación. Vamos, que estás atrofiado de todo, non? Tenéis que rexer o sensor de movimento. Tes algún problema de movimento? A veces tírame o lombo. a cabeza así Demasiado. A ver, Robi, sirve uns langostinos á señora. Por suposto. Robi! Senta, senta! Dixen servir uns langostinos, non activar o modo esquí de fondo, Sí, claro, esquí de fondo. XD, XD.
Es moi simpático ti, verdad, cacho de lata? Se é que non valedes pa nada, burros máis que burros. Bueno, xa está ben. Que pasa? Veste a min? O que che fixen eu, gilipollas? Ti non sabes con quen estás a falar. Con quen estou falando? Sorpréndeme con quen estou falando. Eu son o robot infiltrado. No! O rato infiltrado! Fuá, estou perdidísima. Fora de aquí. Nesta casa non atiramos o mandato aos robots. Non volvo contratar humanos, non dan máis que problemas.